Boa nova para o Concello de Noia, que vén de recibir a notificación do incremento da subvención para acometer as obras do albergue da Chaínza. O importe subvencionado pasa de 150.000 a 200.000 euros para habilitar un aloxamento para peregrinos que realizan o Camiño de Santiago. Se vai iniciar nas vindeiras semanas a execución da obra do albergue da Chaínza. Unha obra na que vimos de recibir a notificación, a comunicación de que nos incrementan a cuantía solicitada a través da subvención para a construción dese albergue. Vamos a percibir unha subvención maior da prevista inicialmente, o cual é unha boa nova para o Concello, e nos vindeiros días pois iniciaránse esas obras de rehabilitación. Esta é tan só unha das actuacións previstas na antiga curtiduría, na que tamén se vai acometer un centro de interpretación e un centro de día. O importe total do proxecto rolda o €500.000, que permitirán dar unha nova vida a este conxunto patrimonial de gran valor histórico.